Ola, imos prepararnos para ese exame de ciencia sobre os seres vivos. A que sí? Pois mirade, imos desvelar todos os segredos da vida de unha forma moi clara e divertida. Imos a lo que arrancamos. Pois veña, imos ao chollo. Algunha vez nos paramos a pensar que diferencia unha pedra dun páxaro? Cal é o truco? Que é exactamente iso que foi que algo estea, pois, vivo? Mirade, esa pregunta é a clave de todo o que imos ver hoxe. A base de todo. Vale, para comenzar a responder a esa preguntaza, primeiro temos que facer o contrario do que parece. Imos afastar o zoom moito. Imos ver o noso planeta desde lonxe. Porque claro, antes de que haya vida, fai falta un lugar onde vivir, non? Un fogar. E ollo, a Terra non é un fogar calquera, para nada. É un sitio, vaya, increíblemente especial. É que a Terra ten literalmente as condicións perfectas. É o que se chama a zona Riciños de Ouro, como no conto, lembrades? Non está ni demasiado preto do Sol, que nos abrasaría, ni demasiado lonxe, que nos conxelaría. Está no punto xusto. E esa distancia perfecta permite algo que é, fundamental, que haya agua en estado líquido. Se a iso lle engadimos unha atmósfera que funciona como un escudo protector e os ciclos do día e da noite, as estacións, pois ya está. Temos o cóctel perfecto, o escenario ideal para que a vida apareza e se desenvolva. Moi ben, xa temos o escenario, o noso fogar perfecto. Así que agora toca facer zoom. Pero moito zoom. Imos a chegarnos ata o nivel microscópico para descubrir de que estamos feitos. Cal é ese ingrediente secreto que temos en común todos os seres vivos, dende, non sei, unha bacteria diminuta ata unha balea azul xigantesca? Que será? E a resposta é a célula. Pensade nisto, a célula é a unidade básica da vida. É como os bloques de Lego, con eses bloques podes construir calquera cousa, non si? Pois coas células pasa o mesmo, construen todo, dende un bichiño minúsculo ata unha árbole centenaria. Así que a regla número 1 é, se algo está vivo, está feito de células. Punto. Así de sinxelo e así de fundamental. Claro que non todos eses ladrillos son iguais. Básicamente, hai dous modelos principais. Temos por un lado as células procariotas. Estas son as máis sensillas. O seu ADN, que son as instruccións para funcionar, está aí, flotando por dentro sen máis. E logo están as eucariotas. Estas son moito máis complexas, máis organizadas. O seu ADN está ben guardadiño, protexido dentro dunha especie de caixa forte, que se chama núcleo. E esta é a gran diferencia que hai que lembrar, con núcleo ou sen núcleo. E se nos fixamos nas células máis complexas, as eucariotas, aínda podemos distinguir dous tipos principais. Pensemos nas células vexetais. Teñen unha parede por fora moi ríxida que funciona como o esqueleto dun edificio para que a planta se manteña de pé. Ademais, teñen unhas peciñas verdes, os cloroplastos, que son como minifábricas de comida que usan a luz do sol. E logo están as células animais como as nosas. Estas son máis flexibles, non teñen esa parede dura, e tampouco teñen cloroplastos, claro, porque nós non facemos a fotosíntese. Vale, perfecto. Xa temos o planeta, que é o tabuleiro do xogo. Xa temos as células, que son as pezas. Entón, cales son as regras do xogo? Porque para estar vivo non abonda con existir, hai que facer cousas. Pois resulta que toda forma de vida, sen excepción, ten que cumprir 3 funcións vitais. Son, por así decilo, as 3 misións obrigatorias que hai que superar para seguir na partida da vida. E o mellor, que só son 3. 3 funcións, facilísimas de memorizar para o exame. Son nutrición, relación e reproducción. Imos velas unha por unha, que son moi sinxelas de entender. Primeira función vital, a nutrición. Isto é, basicamente, conseguir enerxía para vivir. É como o combustible para un coche. Sen el non nos movemos. Hai 2 maneiras de conseguilo. Están os organismos autótrofos, como as plantas, que son uns cracks. Fabrican a súa propia gasolina a partir da luz do sol. E logo estamos os heterótrofos, como un león ou nós mesmos, que temos que conseguir o combustible comendo outros seres vivos. 2 estratexias, pero mesmo obxectivo, conseguir enerxía. Segunda misión, a función de relación. E ollo, que isto non vai de levarse ben cos demais, Non. A relación consiste en darse conta do que pasa ao noso redor e reaccionar. É pura supervivencia. Por exemplo, se tocamos algo que queima, non deixamos a man aí, verdad? Quitámola de golpe. Ou pensade nun xirasol, que se move seguindo o sol polo ceo. Eso é a función de relación. Percibir o que pasa no contorno e actuar. E este proceso sempre segue 3 pasos. É como unha cadea. Primeiro, a percepción. Os nosos sentidos, a vista, o oído, o tacto, detectan un estímulo. Segundo paso, a coordinación.
O noso cerebro recibe esa información, procesa o que significa e decide que facer. E o terceiro e último paso, a execución. Os músculos, por exemplo, reciben a orde e actúan. Así que é percibir, decidir e actuar. Superlóxico. E chegamos á terceira e última misión, a reprodución. Esta é clave, porque se os seres vivos non creasen outros seres vivos, as especies desaparecerían. O obxectivo é deixar descendencia. E para isto hai dúas grandes estrategias. A reproducción asexual, un só individuo fai copias exactas de sí mesmo, como unha fotocopiadora. E logo está a reproducción sexual, na que fan falta dos proxenitores. A descendencia é unha mestura de ambos, polo que saen individuos novos e únicos. Moi ben, repasemos. Xa sabemos que fai falta para estar vivo. Ter células e cumplir as 3 funcións vitais. Pero parémonos a pensar na cantidade de seres vivos que hai. Millóns e millóns de especies diferentes. É unha loucura. Como se pode poñer orden en todo este caos de diversidade? Ben, pois os científicos, que son xente moi ordenada, inventaron un sistema para clasificalo todo. Imaginade unha biblioteca xigantesca. Pois esa ciencia de poñer orde chamase taxonomía. E a idea de verdade brillante é como se a vida fose unha biblioteca enorme. Cada ser vivo é un libro. E a taxonomía é o sistema que usan os bibliotecarios para poñerlle a cada libro unha etiqueta e colocalo no seu andel correspondente. Así, todo está organizado, e podemos saber que libros están relacionados entre sí. E como é ese enderezo de cada ser vivo? Pois funciona con niveis, que van do máis xeral ao máis concreto. É como un enderezo postal, país, cidade, rúa. Para entendelo, vexamos o noso propio exemplo. Comenzamos no continente máis grande, o reino animal. De aí baixamos o país dos cordados, logo a cidade dos mamíferos, e así imos concretando ata chegar ao noso nome científico, que é Homo sapiens. É o noso DNI biolóxico. Entón, cales son eses grandes continentes, as seccións principais da Biblioteca da Vida? Pois son os famosos 5 reinos. Esta táboa é un resumo xenial, perfecto para darlle un último repaso. Vexamos. O reino monera, onde están as bacterias. O reino protista, que é unha especie de caixón de xastre con organismos como as amebas. O reino dos fungos, como os cogomelos. O reino das plantas. E, finalmente, o reino animal, onde estamos nós. 5 grandes grupos para empezar a ordenalo todo. E xa para rematar, despois de todo este percorrido, imos deixar unha pregunta no aire. Xa vimos como funciona a vida aquí, na Terra. Temos as condicións, os ladrillos, as células e as regras do xogo, as 3 funcións vitais. Pero, e se houbese vida noutro planeta? Sería igual? Tería que estar feita de células por narices? Necesitaría cumprir exactamente estas mesmas 3 funcións? A resposta? Non a sabemos, pero é fascinante pensalo, non si? Aí queda eso, e agora, a por todas con ese exame. Moitísima sorte.